Galicia é un dos territorios europeos con maior actividade pesqueira. Para mostrar algúns datos, o sector conta con 46.000 empregos directos. A metade dos traballadores no sector pesqueiro en España son galegos. A escala europea chegamos un de cada 10 empregos. O movemento económico da pesca en España supera os 5.500 millóns de euros. En Vigo estáse a celebrar unha das feiras dos produtos do mar máis importantes do mundo. Conxemar comezou hoxe en Vigo con case 800 expositores e cun reto importante para o sector: buscar novos rumbos para afrontar a caída do consumo do peixe. Isabela. Antía, novos rumbos, novos caladoiros. Os profesionais do conxelado están facendo o que leva facendo o sector da pesca durante toda a vida, que é reinventarse e diversificar, e facelo en cada campaña, en cada marea, con obxectivos como o de, por exemplo, atopar novas especies. O conxelado, o do sector, o conxelado está especialmente vivo e ademais moi fresco ante un reto que é importante, que é o de atopar novos mercados, buscar novos clientes que aumenten as vendas e teñen a vista especialmente posta na mocidade, na xente nova. Esa é un caladoiro no que queren pescar agora mesmo no sector do conxelado. Están pescando xa e de feito, por iso están aumentando os produtos precociñados, pensados especialmente para esa xente nova. Ademais, tamén inclúen dun xeito moi importante a innovación, por exemplo, para que a conservación destes alimentos precociñados leve os menos conservantes posibles. Son novos retos para o mesmo mar de sempre, pero que é un mar que ten un atractivo imbatible. Falamos dun produto, un ingrediente que ademais está moi de moda tanto no ámbito da saúde como no da alimentación. Falamos da proteína. Aquí en Conxemar, 37.000 metros cadrados, onde vemos proteína por todas partes. 37.000 metros cadrados que son case 5 campos de fútbol. Na capital do mar, o reto é enrolar novos comensais. O consumo de peixe caeu un 30% en España en 10 anos. As empresas queren poñelo doado. Pues por ejemplo, como tenemos un salmón cocinado a baja temperatura, que directamente es abrir el packaging, ya está cocinado, no huele la cocina. Es producto que se prepara a microondas, está pasteurizado en este formato skin que conserva el sabor y las calidades mejor del producto. Pues se está haciendo un arroz negro con nuestra tinta. Y creo que ya acaba de hacer un fondo, o sea, una paella con nuestro fondo de paella. En Conxemar avánzanse tratos por millóns de euros. Corea acode por vez primeira en busca de bacallau. 바칼라오도 수입을 좀 하고 싶은데 바칼라오가 가격이 너무 비싸고. Pero es que bacalao en coreano dice prácticamente o mismo. Sí, quiere importar también bacalao, pero el precio es un poco caro también. E as grandes empresas galegas botan redes en novos mercados. Cada vez estamos más diversificados, estamos ya vendiendo en 55 países, el negocio en Estados Unidos y Canadá, lo que es Norteamérica, sigue creciendo. Pero o sector sempre mira a Europa, agora contra o recorte de fondos para a política pesqueira proposto pola Unión. Necesitamos llevar a cabo la pesca del siglo XXI con barcos del siglo XXI, es decir, que necesitamos un esfuerzo inversor que necesita de algo más que inversión privada, también de apoyo público. Nesta Conxemar participan 797 expositores, ocupan todo o espazo do recinto feiral de Vigo.